Ola, boas tardes, un día máis con un novo candidato á Alcaldía de Lugo, neste caso Josito Pérez de Podemos, eh, para bueno, que nos conte cales son as súas inquedanzas de, de caso de chegar ao goberno e cales son tamén a súa análise destos catro anos eh, que, que pasaron. Eh, boas tardes, Josito. Boas tardes, que tal? Elo? Tamén a nosa compañeira Alba Villar, que que vai estar outro día máis tamén faténdolle preguntas moi interesantes aos candidatos para que lles podamos sacar algo de se si hai algo de que non dixeron, non? En todos estes días con 70.000 debates, no exactamente íamos un debate, pero xa abandonamos porque xa non creo que podan contar eh, nada novo, non? Por lo tanto, eh, estamos como dicía eh, con Josito Pérez e a primeira pregunta que lle fago é, fágame un análisis destes últimos catro anos do goberno municipal? Bueno, pois, primeiro, boas, boas alba, que tal? Hacía tempo que nos veíamos. Eh, o análisis eu creo que é sinxelo e, e, neste, en este caso eu creo que sí que é verdad que, que hai bastante coincidencia en, en casi todos os grupos. Houve unha parálise do, do noso Concello durante estes catro anos e a mí gustame analizalo un poquinho por menor e claro, todo mundo lle vota a culpa aos outros. Eu creo que precisamente a, a culpa é colectiva. Se si temos un pleno que non é capaz de poñerse de acordo para, para sacar adiante certas cuestións que, que son positivas para a ciudadanía, bueno, pues creo que a todos isto toca asumir certa parte de responsabilidade por non ser capaz de, de, de poñerse de acordo en certas cousas. Que, que na política municipal como que queda un pouco feo, no? estar enrocado nas nosas siglas en vez de traballar pola xente. Sí, Ala. bueno, eu quería preguntar, de entrar a formar parte da Corporación Municipal, non sería a primeira vez que podemos entrar a formar parte da Corporación, en caso de que fuera necesario, apoyarían un novo goberno de Lara Méndez ou de alguna outra formación, ou como teñen pensado pactos, coalicións? Primeiro vamos, vamos a ver que pasa o día 26, ¿no? eh, primeiro a ciudadanía ten que... Ten que ir a votar e, e despois, en función de como queden as cousas, pois, bueno, eu sería algo incoerente se digo que me nego a falar ou a, ou a pactar con calquera. Eu levo toda a campaña dicindo que temos que traballar por conseguir uns acordos que que melloren a vida das lucenses e dos lucenses e creo firmemente niso eh, habería que ver en que condicións con que, con que condicionantes e eh, E, evidentemente, nos, as cuestións programáticas son as que terían peso suficiente para, para decidir se si dar un paso adiante ou non. Eh, seguindo con isto, o ano pasado, bueno, nos anteriores, eh, na anterior eh, convocatoria de eleccións municipais, se presentaron baixo as Islas de Lugo Novo, vostedes, eh, eh, as mareas eh, este ano pois eh, xa o ano pasado no anterior quedara tamén hace fora, fora hace esquerda unida fora de, de aquel conglomerado de Lugo Novo neste ano van os tres eh, por separado cree que foi unha equivocación non terse presentado todos xuntos tal e como van as enquisas Bueno, primeiro aclarar que fai 4 anos non nos presentamos. Nos, dentro Non so que fixemos foi, eh, recordo incluso algún, algún encontro, non so que tentamos foi facer que as dúas plataformas que habían, que eran Lugo en Común, eh, gañemos, sí. eh, que, que foran xuntos. Eu recordo eh, algún encontro, por exemplo, no, no Centro Social de Fingoi, no que intentamos que, que as dúas plataformas se uniran para facer eh, unha candidatura de unidade popular, e non o conseguimos. Non o conseguimos, ao final creouse Lugo Novo, e hace. Eh, eh, parece que desta volta tampouco conseguimos. Eu mira que me empeñei en en tentar ir xunto porque temos moitas similitudes, temos moitas cousas parecidas, eh, programáticamente hai, eh, o sea, outro día no debate eh, pude echelo ver eh, continuamente mm. eu estaba facendo referencia ás boas ideas que tiña Chus, nas cuestión nas cuestións culturais e e creo que, bueno, é unha mágoa que non que non fóramos que non foramos xuntas e xuntos para para neste espacio, neste escenario tan fraccionado, eh, que por primeira vez a dereita tamén vai eh, fraccionada, pois a esquerda puidesemos eh, bueno, eh, ter un pouco de, de responsabilidade, ir xuntas e eh, poder, eh poder asaltar os ceos. Sí, pero cal, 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 cales son esas posicións irreconciliables eh, si en realidad, efectivamente, os programas son moi moi semellantes. Cal é esa cuestión? Porque eh, sumando os votos das xerais, se si extrapolamos, que evidentemente non se pode extrapolar, pero bueno, hai, hai, un, hai unha cantidad de votos que todos xuntos estarían, les podrían estar dando xe tres ou catro, como mínimo, tres ou catro, o sea que entrarían todos os cabezas de lista das tres sí. Eh, agrupacións. Sí, no? sí, si extrapolásemos a, os datos das, das xerais, que, que eran creo que en total sete mil e pico votos, mm. pois sí, entraríamos todas. Non xe sei que decir, Eloi, eu eh, puxen da miña parte para, para que isto saíse adiante, pero bueno, eh, o mellor é que son moi novo nesto da política e non teño a suficiente man esquerda <laughs> para, para poder levar o rego eh, todas as cuestións, pero, pero bueno, creo que, que, que o importante é que agora o día 26 eh, a xente teña en conta que para ter unha cidade unha cidade que, que traballe pola cidadanía eh, ten que ser un voto un voto de esquerdas, un voto progresista e o gallá poidamos chegar a acordos despois do día 26 estemos todos ali representados Bueno, vamos a entrar xa en, en materia, tema en, en tema propostas Falamos con outros candidatos de modelos de cidade, case sempre bueno, se responde con calificativos, unes buscan cidade amable, cidade verde, cidade inclusiva, bueno, sí. un pouco así, cada grupo vai enfocando en función do que quere. Pero quizá Podemos ser dos menos coñecidos neste aspecto, non? Que, que modelo de cidade busca Podemos en Lugo? ¿Crees que lle poño un adjetivo? Que no, creo que conteste. <laughs> Mira, vou che contestar eh, eu son músico creo na coralidade creo no equilibrio sei que por moi músico por moi bo músico que sexas cando estás tocando con outra persoa se si non eres capaz de escoitar vas ir a destempo ou vas estar desafinado ou desafinada entonces eu creo que na política municipal pasa un pouco eso eh, eu creo que a, a base do, da cidade que queremos ten que ser unha, unha cidade equilibrada non podemos eh, cingir todo o noso programa a, a un proxecto estrela Que mí, eu considero que esos proxectos suelen ser cortinas de fume para non afrontar todas as necesidades que temos na cidade. Eh, poderíamos te dicir moitas cousas. Eu, cre eu creo que necesitamos dar un bandazo en moitos, en moitos planos da nosa cidade. Precisamos eh nos estes días estamos repartindo un díptico eh para explicarlle un pouco a xente as ideas básicas, no Que chamamos eh 10 eh dez puntos clave, os puntos urxentes para para Lugo. Aí destacamos eh destacamos a necesidade da creación dunha, dunha empresa de distribución eléctrica. Eh, é algo moi sinxelo, xa se fixo ao longo do, do noso país, e eso, dentro do minuto un, supón eh, a baixada de prezos das nosas facturas de luz. Eu creo que iso é importante, iso afecta a toda a ciudadanía, voten a quen voten. Uh -huh. E eso, bueno, eh, faría que esquezamos en lugo o que a pobreza enerxética e poríamos en, eh, poríamos en marcha un, un bono social. Eso importante. Eh outra cousa que a nós nos parece que temos que levar a cabo si sí ou si, sí, un plan de cuidados integral para os nosos maiores, para os colectivos en risco de exclusión social. Eh é urgente nunha cidade como como a que temos en Lugo, que que estaba llentada, eh que que que, que as nosas persoas. Eso non implica que que vayamos facendo o populismo de, "Ay, as persoas maiores que van a estar cuidadinhas. non. Eso implica traballo tamén. O sea, tú cando tes unha cidade centrada nos cuidados das persoas maiores eh, con equipos multidisciplinares non solo con, con acompañantes que van alí a decir oi, que tal está Manolo, eh, Pepa que, como vamos, non, non sino un equipo médico, un equipo psicolóxico un equipo de fisioterapeutas, de cuidadores de cuidadoras, de limpadores e limpadoras para facer que as nosas persoas maiores non acaben aparcadas nun xeriátrico sino que poidan disfrutar eh, da súa casa da súa casa nos últimos anos das súas vidas eh con dignidade. Eso eso implica que todo esa xente vai estar cuidado por persoas normalmente de Lugo, ¿no? Si si tes unha bolsa de traballo que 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 é importante, pois pues, eh, a moita xente de Lugo que se beneficie. E creemos que os que os traballos públicos deben ser estables eh e deben ser e deben ser dignos. Entonces, bueno, eh redundaría en moitos aspectos. Eh eso eso vai ligado un pouco tamén ese plan integral de cuidados con a medida que temos eh de facer unha unha un censo de grandes tenedores de vivenda. Aí querer eu tamén que é unha das cousas que máis medo lle dá a cidadanía en sí, xeral, sí, non? No? O censo de vivendas baleiras dicen, "Bueno, van nos quitar a nosa ah, propiedade. Aí venimos de podemos, tal. Non, este censo de vivenda valeira vai dirixido a grandes inmobiliarias e aos bancos. Eses bancos que nos roubaron casas subordinadas, eses bancos que houve que rescatar, e ese bancos que están a botar a xente á rúa e teñen os pisos baleiros. Iso non pode ser. Aquí non se fala de crecer, como cidade, eh, de, de facer máis casas. Non, temos casas e pisos de sobra. O que hai que facer é gravar a estes bancos e estas, a, estas, estes grandes tenedores de vivenda baleira eh, e que paguen máis impostos, Iso implica que vamos ter máis diñeiro no Concello para facer política social. E se si non queren, porque hai que darlle esa opción, de, de, se si non queren pagar tantos impostos, o que teñen que facer é ceder esas vivendas ao Concello para facer vivendas sociais, en alugueiro, eh, para facer eh, vivendas tuteladas para maiores, porque haberá persoas maiores que poderán vivir nas súas casas, pero outras que non. E creemos que temos que facer vivendas tuteladas en Lugo que tuteladas, que esteían controladas, as persoas, que esteían atendidas e todo ben ben traballado, accesible, etcétera, etcétera, porque hai moitas casas dos nos maiores que non son accesibles. Eh e tamén esas casas, esas viviendas valeiras, tamén empregalas para facer unha bolsa de de vivenda refuxo para mulleres maltratadas. Eh queda moi ben en campaña eu sei, xeino, a veces me tachan de populista, por decir, esas pero temos que explicar o noso programa. E e o no noso programa precisamente eh temos contemplado e, somos conscientes de que unha muller que está sendo maltratada no seu fogar non pode esperar a ter unha sentencia para, para que as administracións empecen a traballar e a burocracia empece a funcionar e lle den ou lle concedan unha vivenda onde poder estar. No, dende o momento en que hai unha denuncia ou que van a denunciar as mulleres precisan un sitio para estar seguras. E iso é moi importante e hai casas valeiras como non vamos a traballar nese, nese sentido para, para cuidar das mm. nosas veciñas e dos nosos veciños é, eh, eh, é, moi importante eh, que máis cousas eh, nos creemos que temos que ter un, unha cidade equilibrada non pode haber barrios de primeira, barrios de segunda creo que o tema das, das eh, dos centros sociais tense que traballar eu, eu a miña familia de Montirón e, e, vexo como, como as miñas veciñas e os meus veciños de toda a vida eh, se xuntan nun barracón un barracón, un container destos dos, dos, dos camións e ali a partida fan ali zumba e tal, eh, a veces poñen ali unha estufiña e tal, un día pasa unha desgracia e iso non, non é xusto que haya, eh, que haya instalacións para uns e non para outros pasa igual co, co barrio da residencia como está, dende que, dende que a residencia marchou dali está totalmente deteriorado uh -huh. eh, nos creemos que temos que exixirlle xa a xunta de Galicia un segundo pack para Lugo por, por número de poboación, temos dereito temos dereito a ter un segundo PAC entón, eh, non entendo a deixadez dos, dos nosos políticos a hora de non exixir as, as dotacións aos que temos dereito e por enriba eu, nos creemos que o enclave perfecto sería a residencia teríamos un en e outro no barrio de residencia, por así decirlo como en dúas en dúas marxes da nosa cidade, reactivaría un pouco o comercio, o comercio da zona e, bueno, faría que non estivese esa zona tan abandonada. Máis propostas, máis propostas, veña. Eh, creemos que, te, que hai que poñer un mercado agroalimentario de, de comida de produtos locais e de proximidade no barrio da Milagrosa temos esa praza, esa praza recén estrenada, non? E, uh -huh. creo que temos que darlle uso pero darlle uso para, para, para que este viva para que, para que este activa e nese sentido creo que esa, esa zona de comercio no barrio máis poboado de todo Lugo eh, é necesaria é necesario o tema da mobilidade dos buses onde facíamos un acto diante da estación do tren eh, porque temos, eh, bueno, xa sabemos o tema de intermodal, ¿no? Todo mundo a intermodal está aí, a intermodal xa chega, a intermodal xa ven, parece que cada 4 anos sempre ven, sempre ven, pero nunca nunca acabamos de, de, de empezar con iso. Pero Sí sí, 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 Dime, dime. Eh, digo, porque eso queríamos un pouco que deixalo para o final as propostas. Eu quería preguntar por outra cuestión que está en boca de moita xente, que o de que hai xente que se queixa de que a cidade non está suficientemente limpa. Eh, vostedes son eh, partidarios de remunicipalizar o servizo ou exigirlle ás empresas concesionarias que fagan ben o seu traballo? Nos estamos ao 110% eh, convencidos de que hai que remunicipalizar. Eh, É increíble que estemos a regalar, a regalar o noso diñeiro a, a, a certas empresas porque son de certa xente. Eso non pode pasar. O sea, non pode ser que que temos que teñamos unha cidade que regala diñeiro a a empresarios, porque si sí, nos creemos que primeiro eh os postos de traballo son máis estables eh, eh en unhas condicións moitísimo máis dignas cando é traballo público, eso redunda non só nesa persoa que está contratada aquí en Lugo, sino en toda a súa familia que ten estabilidade. Y, y después que podemos dar el mismo servicio aforrando cartos, porque todo beneficio de esa empresa queda en Lugo. Entonces, y, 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 y no son beneficios pequeños, ¿eh? que, que sabemos lo que está pasando con las basuras, y sabemos lo que está a pasar con, me parece que son cuarenta y pico contratos que están caducados aquí en Lugo y se está regalando nuestro dinero encima de un sheito eh, bastante bastante bueno <laughs> no sé cómo calificarlo eh, entonces nos queremos, nos queremos remunicipalizar servicios pero incluir eh, en esos en servicios tenemos que incluir a perspectiva de género. en toda a contratación do Concello, en todas as eh, promocións do Concello, en todos os seis deidos do noso Concello, temos que incluir certas cuestións sociais, certas cláusulas, cert como, como, por exemplo, a perspectiva de xénero, ou, ou eh, bueno, fomentar que os, os, os grupos en risco de exclusión social podían ter tamén máis oportunidades en todos os eidos. Non podemos falar solamente de igualdade, como unha concellería, ou, ou cando falamos de cultura, de que temos que facer un plan específico. No, hai certas cuestións que teñen que ser transversais. E esta é unha, dos dereitos sociais, a das cláusulas sociais. E máis, as, as subcontratas que non se poden remunicipalizar, hai que incluir cláusulas sociais. Porque esos tamén son motivos para... Primeiro, obligar a que as traballadoras e os traballadores vivan mellor, vivan eh, cun traballo digno, e se si a empresa non cumple, acabar con esa subcontrata. O sea, non pode ser que haya eh, empresas aquí en Lugo que, que, que teñen un servizo contratado co Concello, ele subcontratan a outra empresa para facer ese servicio, simplemente se xan meros intermediarios eh, chupando un diñeiro e aí que non paga son as costas das persoas que están a traballar que van a cobrar cada vez menos, cada vez menos, para que alguén se leve a súa porcentaxe. Eso non pode pasar. Eso non pode pasar. Alba. Bueno, eu quería preguntar, porque, bueno, contáxenos así un pouco as liñas principais do programa, despois contarás un pouco máis, pero hai dous grandes problemas na cidade de Lugo sí. nestes momentos, un é o conflito de persoal sí. e outros contratos caducados. Sí. Que solucións ten Podemos? Nos contratos caducados, bueno, xa o falábamos agora, nos creemos que temos que remunicipalizar. Eh, hai servizos que ten que dar o Concello, sí ou sí non Pero son que... 44 os sí, contratos sí. caducados. Hai que, ir, que ir paso a paso. Eu, cando, cando me agobio no meu traballo, o que fago é empezar polo principio. <laughs> Empezas polo principio e despois seguimos. Entón, eh, o que hai que facer é empezar a funcionar, empezar a traballar, sin, sin, máis, sin máis dilación. Eh, todos. Non podemos deixar ningún contrato caducado. A quen se si lle A quen se si lle Decir, bueno, solo, vamos a facer solo estes 4 ou solo estes 5. Non, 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 non. No. no, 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 no temos que facer as cousas como hai que facelas. E no tema do persoal, eu creo que eh, unha das cuestións que non son mellor por, por falta de experiencia política, eh? non o sei, pero pero eu creo que estou orgulloso de de, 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 pensalo así. Eh, nos creo que temos que aportar un poquinho de sentido común. Eh, o, o, que temos que facer é cingirnos a lei. Eh, si hai xente que por categoría profesional ten que cobrar o que ten que cobrar, como non vamos a cumplir, non? O sea, é como se si estás dicindo a, Ah non sei <laughs> cando, eu, eu recordo un, un entrenador que tiña eu que se chamaba Corujo que me entrenou eh, no equipo da residencia eh, eh, e eh, tamén no da, no da Milagrosa B na ferroviaria na ferroviaria mm. e me decía tú de que xogas, chaval? E eu, eu, non sei, de lateral bueno, pois vas xogar de lateral e a outro dicía, tú? Pues tú eu son mm. dianteiro, pois tú vas xogar de dianteiro Entonces, lo que tenemos que hacer es eso, un poquillo tenemos que hacer eso. Eh, si aquí hay personal que tenga sus funciones bien delimitadas, a su categoría profesional marcada, lo que tenemos que hacer es poner todo en regla. Lo que tenemos que hacer es ser capaces de llegar a acuerdos. Lo que no podemos hacer es enrocarnos en una ciudad paralizada. O no su concello laboralmente, institucionalmente, depende de su funcionariado. Nos queremos un funcionariado comprometido que trabaje, O sea, esa é a xente que move o concello, non os políticos, eh? Os políticos chegamos aquí cada 4 anos, eh, decimos cada 4 anos un programa moi bonito, pero quen está a levar o peso do traballo diario é todo ese funcionariado. Entemos, entonces, eu eu creo que temos que facilitar as súas condicións laborais e e a traballar todas e todos, o sea, non hai máis, non hai máis que intentar poñerse de acordo. O que pasa é que vimos dunha época en que ninguén se pon de acordo todo mundo está máis pendiente de meterlle o dedo no ollo o rival político ou o, o, sindicato que non é o teu ou en vez de intentar chegar a acordos para, para, para poder que isto funcione. E o, que pasa é que, ao final, a cidade está parada. A cidade está parada, eh, todos son conflictos. Entón, bueno, a mín acúsame un pouco de optimista de que sempre estou así un pouco de... Bueno, de, <laughs> un pouco de cachondeo, pero, pero non, é que eu creo que hai que ser optimista e hai que ser positivo eh creo que falando coa xente, sentándose, vendo as posibilidades que hai, intentando limar as perezas, achegar posturas, esa é a labor do político. Porque que pensemos todos igual e chegar a un acordo cos que pensan igual que a ti non ten ningún mérito. O importante é ser capaz de sentarte co que non pensa como a ti, e intentar eh, achegar posturas para que isto funcione. Porque en política municipal Eu creo sinceramente que o das siglas e ese juliganismo hai que, hai que, que aparcar. Estamos casi a piques de rematar, pero quería facer unha pregunta antes que despois este expoña algunha cousa máis do seu programa. As declara... que Ten algo que puntualizarlle a Pablo Iglesias que as declaracións sobre a Mancio Ortega? <laughs> non lle teño que puntualizar nada. Eu Eu creo na defensa da sanidade pública, eu creo que na defensa da, da educación pública, eu creo que nos temos que poñer en valor unha sanidade que é exemplar e que está en pé gracias aos profesionais da sanidade e non podemos ter unha sanidade que mendigue. Eu creo que temos os medios para que a nosa sanidade sea a millor sanidade do mundo e o que non podemos facer é deixar que morra, deixar que, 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 que este factor tan igualador da nosa sociedade porque para min, un dos factores máis igualadores que teñas o diñeiro que teñas no peto ou no banco e tú chegas a un hospital e curante. E iso si non lo quitan, eh, a ver quen pode pagar un tratamento de cáncer, a ver quen pode pagar eh, estes tratamentos caros que que hai por aí adiante. Entón, <coughs> no, no, eu estou moi de acordo, casi clasifico ao meu secretario. Eh, bueno, pois eh si apuntou bastantes das das eh, liñas programáticas, pero eh, bueno, diríxase agora a a cámara e diga algunhas cousas máis sobranceiras que lle quede, non? Porque... Claro. Máis sobranceiras... Eh... Que poderíamos decir? A ver, a min impor, importa bastante a cultura. Eh, outro día estuvemos no, no debate, no debate da cultura, precisamente. Eu creo que a cultura é un pouco tamén eh, algo que pode que pode ser espello das outras eh, das outras partes do, do noso concello. Temos que intentar implicar os axentes sociais. Os axentes sociais non somente na cultura, en todos os eidos creo que é importante que que a xente de Lugo participe, non só cada 4 anos, sino que sexamos capaces de implicar a nosa cidade na construcción e na, na creación dunha cidade eh, na que se poida vivir mellor, na que poidamos eh, criar as nosas fillas e os nosos fillos. Eh, unha cosa que, que ves que non comentei creo que ningún día, en ningún medio, foi eh, que nos temos un plan eh, de empadroamento me, me, me chamou a atención porque outro día creo que houve outro partido que o dixo tamén sí, creo, que foi, creo que foi, creo que foi Lara sí. Sí. sí, porque claro, todos estamos a intentar buscar eh, cuestións de reducir gasto para recortar por aquí, recortar por alá para, para, para poder utilizar ese, eses diñeiros en, en política social e nos olvidamos que estamos a piques de entrarnos 100.000, en temos moita xente en Lugo eh, que vive que, que vive aquí, que traballa aquí, pero que está empadrada en outro lado, e, se si chegamos a 100.000 entramos noutro estadio presupuestario, e o mellor, pois, non, non teño cuantificado canto exactamente, pero, poden ser alrededor dos 10-15 millóns de euros que nos poden servir para darlle unha volta increíble a nosa cidade en política social. Eh, temos que temos que tentar facer unha zona termal e unha playa fluvial pública, é indispensable. Que hemos, creo que temos que poñer a Lugo mirando cara ao río Miño, non podemos ser unha cidade de costas o noso río é imprescindible onde estiven no onde non... na sociedade protectora de animais e, e foi e foi un sentimento moi agridoce foi triste ver como están eses, eses os nosos animais e creo que hai que hai que darlle pulo a esa renovación e esas axudas eh, temos que poner caniles en todos os barrios temos que adaptar a nosa cidade eh, a estación por exemplo de tren está adaptada pero non podes cruzar a rúa, non podes sair dela. Uh -huh. Está todo con bordillos. Eh, a diversidade é importante. Temos que temos que seguir traballando neses neses eidos. Temos que facer unha, unha bolsa de traballo municipal. Temos que temos que intentar que a nosa xente nova poida ter un traballo digno para poder estabilizarse, para poder eh, ter unha familia. Eh, é moi difícil neste mundo de hoxe independizarte, de sair da túa casa se si, si non tes un traballo un traballo digno. Eu tiven que marchar no estranxeiro. Claro. <laughs> e por sorte volvín. Pero bueno, e temos que facer unha un auditoría do software que estamos utilizando no Concello e implantar progresivamente o software libre. É algo que tamén creo que nos aforraríamos uns cartos, traballaremos de autoxeito e, e bueno, e, e poderíamos funcionar mellor. E temos que estudiar unha renda social municipal. Temos, eu creo que se si gestionamos ben os nosos fondos, temos que ser capaces de ter unha renda social municipal para as familias menos favorecidas, para completar eses Esas, esas miserias que a veces se cobran, porque eu teño coñecidos que, que, que é imposible vivir con 400 euros e, e temos que intentar axudar a nosa xente. En, en fin, eu creo que hai que poñer a disposición da xente todos os esforzos do Concello para facer a súa vida un pouquiño mellor, pero para iso é importante poñernos de acordo e non estar continuamente eh, pelexando, pelexando para sair na foto, pelexando para, para, para ser os máis, os máis guais. Houbera sido un, un comenzo por, por ser, de acordo as tres forzas políticas. Houbera sido un moi bo, un moi bo comenzo, sí, señor. Ben, pois, pues, ata aquí a, a entrevista, a, a conversa que mantivemos con Josito Pérez de Podemos. Ben, máis nada que, como a todos os demais, desecharles moita sorte e o 26 a noite, pois, saberemos que foi o que elixiu o povo de Lugo. Sí, señor. O 26, veremonos. Chao.